Si, señora conselleira, o 18 de xaneiro do ano 2013, que é cando a data que se refire esta pregunta, data na que este deputado, xunto con outros compañeiros da CIGA Saúde, outros traballadores do hospital, estivemos no servizo de urxencias, digolle cales eran os datos, porque hoxe aínda son piores. Había 47 pacientes en cama, porque todas as camas disponíveis no servizo de urxencias do complexo hospitalario da Coruña, que son 40, sumándolle 2 da área psiquiátrica e 5 da área clínica, estaban ocupadas. Se un entra na zona de camas hai 50 centímetros por paciente. Non poden estar os familiares e, como me decía un enfermeira ese día, temos as pernas cheas de negróns, porque andamos batendo polos pasillos, coas camas, coas cadeiras de rodas e coas padiolas. 27 pacientes en padiolas polos corredores do servizo, algúns deles levaban ali máis de 12 horas. 32 pacientes en cadeiras, non só as cadeiras que se están colocadas co seu número, tamén cadeiras de rodas ocupando a zona do pasillo e cuns números feitos a man. Moitas destas persoas pasaron ali a noite. Estamos falando de persoas maiores, con sonda nasogástrica, cando di o plano director do CHUAC que o tempo máximo de espera é de 12 horas. Falando de pacientes que logo ingresan, que son trasladados á planta, a maioría deles supera as 48 horas de estadía no servizo de urxencias, 48 horas máximas indicadas tamén no plano director. Os dados de hoxe, como digo, son aínda piores. En definitiva, estamos asistindo a un colapso sistemático que se agrava en determinadas épocas do ano, pero un colapso sistemático, denunciado polos pacientes, denunciado polos profesionais e denunciado tamén nun recente informe que vostede coñecerá do Consello de Contas. Que di o Consello de Contas para que ninguén pode decir que isto é invención do Bloque Nacionalista Galego? Primeiro, constata que a duración media total de estadía dos pacientes que finalmente son obxecto de ingreso hospitalario é de un día e 22 minutos e que o 58% permanece en urxencias máis de un día. Sabemos que está pasando, que non hai capacidade no hospital de acoller, verdade, a xente que é derivada e que hai presión desde a xerencia do hospital a urxencias para que non se lle deriven pacientes á planta. En segundo lugar, di o Consello de Contas, constata saturación das áreas clínica e de observación debido á falta dun adecuado sistema de clasificación e de que en observación conflúen tamén pacientes en espera de cama hospitalaria e engade que a capacidade operativa está totalmente desbordada, o que menoscaba a calidade asistencial, prolonga os tempos da espera e supón unha sobrecarga de traballo. Que lle recomenda o Consello de Contas? Avaliar as necesidades de unidade de urxencias do complexo hospitalario da Coruña con o obxecto de dimensionar a dotación dos seus efectivos, é dicir, non aplicar a limitación da taxa de reposición ao 10% e reforzar a dotación de persoal do servizo de urxencias. Van facer algo ao respecto ou vai seguir simplemente o señor Feijóo pedindo perdón, señora conselleira? Mire, señora conselleira, vostedes xogan con lume, dixenllo onte, e xogan con lume que a quen queima non é a vostedes, está queimando os pacientes. Tiña que pasar e pasou, porque xogando con lume, claro, a xente queimase. O pasado mércores unha muller de 81 anos morreu do servizo de urxencias do Hospital Xeral CIES de Vigo. E enténdame ben, señora conselleira, enténdame ben, non é infrecuente, infelizmente non é infrecuente que as persoas morran en tanto son atendidas, operadas ou permanecen ingresadas nun centro sanitario. É lei de vida. Isto é normal e hai que asumilo. O que é inaceptable e o que nós estamos denunciando é que unha persoa morra nun centro sanitario despois de levar ali 3 horas esperando ser atendida. Isto é o que non pode pasar. Isto é o que non pode pasar. E isto é o risco que vostedes asumen. Crean o risco cos seus recortes e asumen que isto poda pasar. Asumen que a xente poda morrer en urxencias para que o señor Feijóo poda presumir de solvencia cando vai a Madrid. Isto é o que está sucedendo e non outra cousa. Porque, volvo a repetir, que fai que un servizo de urxencia, señora conselleira, sexa eficaz? Ratio de persoal adecuada. Vostede di que se cumpren as ratios, o que non di é se están as baixas sen cubrir, verdade? Porque as baixas, isto é moi fácil decir así todo, pero as baixas están sen cubrir. E claro, vemos que nos próximos anos máis de 3.000 xubilacións que se van producir no conxunto dos Sergas, desas 3.000 só se van cubrir, no mellor dos casos, 300 prazas. Ten que haber un sistema de clasificación ou triaxe, como vostede di, adecuado,
Di que agora implantaron o sistema Manchester no complexo hospitalario da Coruña. Bueno, non era sen tempo, o sistema que se está aplicando xa no clínico de Santiago, pero a que esperan vostedes para estendelo, como di o Consello de Contas, o conxunto dos servizos de urgencia hospitalaria do país? Ten que haber modelos organizativos homologados, temos perfis poboacionais de idades sociais similares, e ten que haber un equilibrio entre entradas e saídas que ten que ver coa situación da atención primaria e coa situación da atención hospitalaria. Turno de peche, señora conselleira.